Preto do remate da feira foi a hora das valoracións da mesma. A avaliación que fixeron na tarde de onte tanto o Concello como a Asociación Quinto Xote, a organizadora do evento. Tanto polo que respecta á comisión organizadora como polos propios adegueiros, que eu tuve a ocasión de falar con eles non fai moito aínda, hai un ratiño, todos están satisfeitos, contentos, as ventas foron moi ben, o tempo foi maravilloso, non houbo, digamos, nada así desagradable que reseñar, polo menos de importancia, que eso xa é moito. Entón, por lo tanto, pues, bueno, estamos todos tremendamente satisfeitos, porque sí que é certo que eu non sei se é superior ao do ano pasado ou é igual, pero desde logo inferior ao do ano pasado non é. Unha feira do viño que xa está asentada en todo Galicia, pois, efectivamente, xa tes ti moito andado, pero é que iso tamén hai que estar recordando a xente cando é o día e o que estás a facer, en fin, volcándote realmente para que as cousas, porque, para que os 3 días da feira resulten un éxito, antes hai un gran traballo da comisión organizadora, non? E iso, claro, é importantísimo para que a cousa funcione. Por iso, antes de seguir, o que quero agradecerles a todos os meus compañeiros o despliegue que fixeron, por decir, dedicándolle horas e horas e horas para que isto funcione, porque realmente sin eles, sin Protección Civil, sin a Policía Local, sin o Concello, sería imposible que isto fora para diante e tuvera realmente o prestixio que ten hoxe a nivel de... Tuve a ocasión de estar falando con xente, con conocidos que nos visitaron estes días, e unha cousa que eles recalcan moito é que aquí, está todo controlado desde o punto de vista do que é o que se refire á feira, tanto os postos de comidas, nós marcámosles unha relación de precios, e ahora non se poden salir desa relación, o cal iso tamén vai en beneficio da feira, porque a xente chega aquí e di, mire, nós vamos a ir chantar e sabemos que por 20 euros comemos de maravilla, 20 euros, oiga, iso é moi importante, porque eu sí que sei de outras feiras e de outras festas que están bastante cerca de nós e que realmente que se meten unhas abradas impresionantes, e iso vai en prejuicio da feira, e iso tamén o temos que cuidar, como temos que cuidar tamén que os nosos adegueiros, para protexerlos eles, nós temos que vigilar tamén con que se cumplan as normas do Consello Regulador. De feito, este ano, pois, houve unha bodega que non pudo participar. Por qué? Pois porque non deu superado a cata do Consello Regulador. Entonces, bueno, pois non pudo participar. Pero eso é prestixio para a feira tamén. Eso quere dicir que se fan ben as cousas, que estamos encima das cousas, que non permitimos que nadie se salta as reglas. Pois eu penso que o beneficio ao final é para todo o mundo. Eso está claro. Sobre o nada, darvos a enhoraboa polo traballo feito a todos os que participaron, a todos os chantarinos, realmente hai que darles a enhoraboa e nada, seguir sumando feiras, festas, que chantadas se colleran cada vez máis. Bueno, pois eu moitas gracias a vos, eu teño que reconocelo públicamente, que fixestes un gran esforzo, vos tamén desde Tele20 fixestes un gran esforzo, que o esforzo que vos fixestes se houbera que pagar en diñeiro supuñería muchísimo, probablemente a Comisión Organizadora non sería capaz de facelo, polo tanto, muchísimas gracias a vos tamén, moitas gracias ao povo de Chantada, e, bueno, aos visitantes que vieron aquí estes días tamén gracias, e que volvan, pero que non esperen un ano para volver, que volvan o antes posible a visitarnos. Pois agradeces tamén os parabéns. Veña, moitas gracias. Unha edición da feira con moito éxito, definición que ratificou o alcalde de Chantada na súa valoración do evento. Penso que a valoración hai que facela tremendamente positiva e hai que felicitar, bueno, pues a organización dos eventos, aos colleiteiros, ás adegas, a Asociación de Comerciantes e Empresarios, tamén aos de crianza de ganado frisón, que tuveron tamén hoxe a poxa de xubencas ou de novillas de gando frisón. E, bueno, pois é un pouco expoñente do que hai nesta zona nosa de Chantada, entre outras moitas cousas, pero si cabe estos son tres dos principios básicos do movimento que temos económico na nosa vida. Señor, comercio, viticultura e tamén gando, e dá gusto ver a vila como se soleado, cheo de xente por todas partes, verdade? A verdade é que impresionante, porque resulta que circulas por aí, por todas as rúas de Chantada, e ves a poucos veciños. Isto quere dicir que hai muchísima xente de fora que, oi, pois algúns conócelos de vista, pero outros incluso pois non os conoces de nada. Quere dicir que hai xente, pois, probablemente de todo Galicia. Tanto é así que unha vez, ou pola mañán,
saudaba dous matrimonios da Coruña que me dicían que me conocían de vista, eu non os conocía de nada, pero sí que era a primeira vez que estaban aquí e que me dixeron que iban a repetir segurísimo. Home, que quen ven a esta feira seguro repite, e é que non había sitio onde xantar, sequera, vamos, estaba o pobo reventado. A verdade é que sí, é espectacular a gran cantidade de xente que hai, non é só de Galicia, é incluso de fora, hasta contamos hoxe co embaixador de Cuba, co cónsul, Hubo unha boa representación do consulado de Cuba na Galicia porque viñeron acompañando a Xosé Neira Vilas, pregoeiro de excepción tamén. Pregoeiro de excepción, gran escritor, que tuve tamén a honra de estar ahora comendo ao lado dele, falando da súa historia, que é amplísima, non? Cando che fala dos 30 e pico anos que estuve en Cuba, eu lle dicía que o meu avó había feito 3 viaxes a Cuba, e concretamente o meu pai, que xa están os dous do outro lado, había nacido en Cuba e trouxeron o pai que cando tiña 4 anos e xa non volveu alá. Memoria viva de Galicia, da súa historia, da migración, da literatura que estivo aquí en Chantada. E como podemos mellorar isto de cara a 31 edición? É difícil, A verdade é que pónsenos moi complicado melloralo, non sei de que maneira, habrá que estudiar fórmulas e tal, pero é difícil darlle máis pulo e máis auxe a esta feira do viño de Chantada, que desde fai moitos anos está desenrolándose con un éxito rotundo e tremendo. E cada vez con máis xente nova, que comentábamos moito, que cada vez máis xente nova vindo, que celebra a cultura do viño, que parece que se incorpora, home, con festa e con troula, que forma parte da xuventude, pero que ao final é un valor para o viño. Sí, pero a verdade é que onte a noite, cando mirabas para a carpa, é que non había onde meter unha agulla, non? E o que dices ti moi ben, é preferible, non se debe beber moito, non? Está claro, pero eu penso que é preferible que a xuventude se adique máis a tomar unhas copas de viño que ao mellor dedicarse a outras cousas, aos cubatas e a isto, non? Eu estou totalmente de acordo co que dice vostede, que, oi, hai que promocionar a cultura do viño. A cultura do viño, sí, señor, e para iso imos despedir, como lles dicimos, estas entrevistas aquí no set de Tele20, porque a orquestra vai empezar nun minuto e xa teremos que falar casi a berros. Ímolo facer brindando co alcalde de Chantada, se nos permite. Temos aquí un viño de Chantada. Vamos a brindar por esta 30 edición da Feira do Viño. Agardamos que a disfrutaran con Tele20. Continuamos con conexións, pero alcalde, ata o ano que ven. Saúde para todos. Viño de Chantada.